Bueno, dende o noso grupo nunca nos opuxemos á aprobación dos orzamentos anuais, xa que, como ben sempre expuxemos, nós nunca imos votar en contra de algo que sirva para mellorar o noso municipio e a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. E isto non o digo eu aquí nesta sesión plenaria, nin tampouco estou a mentir como se fai habitualmente na política, onde xa parece que todo vale, senón que o noso criterio e o noso voto pódese corroborar nas actas e nas gravacións das diferentes sesións plenarias. Sempre actuamos e votamos con sentido común e pensando únicamente no mellor para o municipio de Arteixo e os seus veciños. Nunca votamos ningunha proposta que se trouxa a este pleno pensando no que sería mellor para o noso grupo como estrategia política ou como sacar algún rédito electoral, xa que para nós Arteixo e os seus arteixáns e arteixás están por encima de todo. Agora ben, o que non imos permitir máis dende o noso grupo son as faltas de respeto do actual equipo de goberno cara aos concelleiros e grupos da oposición, xa que todo ten un límite e o que aconteceu desta volta coa proposta orzamentaria que se trae hoxe a esta sesión plenaria é unha absoluta e total falta de respeto cara aos concelleiros e concelleiras da oposición e tamén cara ao conxunto da veciñanza. Unha carencia absoluta de transparencia e de valores democráticos. O equipo de goberno achegounos a documentación relativa á proposta orzamentaria que levarían ao pleno da Corporación para o exercicio 2026 a 3 días de celebrarse a Comisión de Asuntos Económicos e a 6 días de celebrarse o pleno, no cal debe debaterse e votarse a mesma, o cal para nós é unha total falta de transparencia e de respeto cara aos concelleiros e grupos da oposición. Os concelleiros e concelleiras que somos oposición no pleno da Corporación Municipal do Concello de Arteixo non temos asinada ningunha dedicación e non percibimos ningún salario do Concello por realizar o noso traballo como tal, xa que o Partido Popular de Carlos Calvelo acapara todas as dedicacións. Os concelleiros e concelleiras dos grupos da oposición compaxinamos os nosos traballos fora da política co noso deber e coa nosa responsabilidade como concelleiros e representantes públicos. Ademais de sufrir o rodillo aplicado por un Partido Popular que utiliza a súa maioría absoluta para afogar a oposición, tamén temos que sufrir constantes faltas de respeto como a que se deu neste caso co documento orzamentario. Un documento de máis de 400 páxinas ao que debemos sumar os correspondentes informes. Pois ben, como xa expliquei, o equipo de goberno de Carlos Calvelo achegounos a documentación nos prazos que dixen anteriormente, polo que aos concelleiros da oposición non nos é viable o seu pertinente estudo, co cal nos están a prohibir de desenvolver o noso traballo e a impedir así que fagamos o pertinente control e fiscalización ao equipo de goberno. En conclusión, o goberno do Partido Popular do señor Calvelo utiliza a súa maioría absoluta para afogar a oposición e para pisotear a democracia cada vez que ten oportunidade. Xa hai tempo que o señor Calvelo e o seu equipo de goberno veñen actuando e procedendo dun xeito que é pouco ou nada democrático, que máis ben se asemella a formas utilizadas noutros tempos. E é por isto que non podemos permitir que isto continúe deste xeito. Debemos actuar e exixir que se respeten os nosos dereitos como concelleiros e representantes públicos e que tamén se respete o conxunto da veciñanza de Arteixo. Por todo exposto, por respeto á democracia e por dignidade, o noso grupo votará en contra dos presupostos para o vindeiro exercicio 2026. Señoras e señores do Partido Popular, nós non imos permitir que vostedes pretendan devolvernos a tempos das humillacións e das faltas de respeto. Nós chegamos ata aquí. A veciñanza de Arteixo debe darse conta do que está a acontecer aquí e do que son verdadeiramente vostedes. No ano 2027, todos deberíamos mobilizarnos con forza para acabar dunha vez con todas cun goberno que non é nada bo para o futuro de Arteixo nin da súa veciñanza. Gracias.